vamos a dicir como está de vindo. Salimos fora e miramos. Unha vía sucia. Os contenedores cheiran, os contenedores están cheos, as botellas están rotas, están fora. Non hai sitio para aparcar. E non pregunten aos que viñan de Portugal a comprar aquí, os comercios que salían ca compra e de paso unha multa porque non tiñan onde aparcar. O sea, que facían o día. E que dicimos dos sitios para xogar os nervos? Os que están obsoletos, faltos de reparacións, xa hai poucos. A Avenida de Sousa, a parte que nos corresponde, está obsoleta. Se vas a Alameda, cando os rapaces dicen mamá, quero ir ao columpio, te hai que dicir, espera que tenemos que hacer cola. Bueno, e cando chega dice o rapaz, pero só me puxeches montaxe e xa me quitaxe, neno que están esperando os outros. Estamos apañados, estamos apañados. Non temos zonas verdes, isto sí que manda narices. Non é Galicia, non ter zonas verdes, nin xardís, nin árboles. Bueno, árboles, ao mellor esas cousiñas que poñen así cara arriba secas, son árboles. E despois, aí somos un pouco críticos. Onde se poden meter os sobres? Na calle. Por outro sitio non poden. E nós protestamos. Sempre están na calle. Pero onde van a estar? E os brotas de xóvenes, onde os metemos? Na terceira edad, porque el centro de día, de momento, ahora saliu a lei de dependencia, en ver todo o que salga para beneficiar, miran, pero hai que mirar a letra pequena, que na lei de dependencia tamén pon daqueles grandes inválidos que están cobrando da seguridade social o 150%, retírase o 50%, vaya beneficio. O aqueles que están cobrando unha minusvalía por fillo cargo menos do 75%, tamén se lle vai a retirar, pois así xa pagan eles a persona que tiene que cuidar. O sea que iso tamén hai que ver, que sea bo. En canto a Emilio, hoxe quedei sorprendido. Bueno, sorprendido a medias, porque vos sabedes que eu militei no Partido Socialista, ao cual estou moi honrado tamén de haber militado, como compañeros que teño aquí, e tal. Pero efectivamente, o seu segundo, a 3 días dunha votación, dice na prensa, estou arrepentido. Estou arrepentido de ir con ele. Significativo. Ninguna persona, ningún número 2 de Emilio volveu outra vez a repetir con ele. Significa moito. Ahora os socialistas saben a quen teñen que votar e a quen non. Se o número 2 dunha candidatura a 3 días das eleccións se arrepinte públicamente nunha prensa de haber ido nunha candidatura con Emilio. Pero é normal. É normal se non facemos nada. Se non facemos nada por Berín durante tanto tempo, se Berín sigue estando obsoleto, é normal. Pois ben, para intentar dar un cambio radical a esta forma de facer política, na cual vimos padecendo todos, prometemos consensuar aqueles proxectos importantes para venir con todas as fuerzas políticas. Non habrá oscurantismo, habrá transparencia. Por eso faremos un PSOE contando con todos os que gobernan e os que non gobernan. Por qué? Porque o PSOE non é do que solamente gana, o PSOE é de todos. Os cambios políticos poden se dar e o mellor a outra persona que hoxe está noutra situación e o día seguinte, ou o ano seguinte, ou as seguintes eleccións as gabe de Berín. Entón, o PSOE ten que ser consensuado. O polígono de Pazos. Señor Eloi, chapó. Non o critico, bien. Tenemos máis suelo industrial, bien. Pero non nos olvidemos, hai que facer unhos accesos dignos ao polígono de Pazos. Hai que facer as infraestructuras pertinentes, e xa. Porque se non tenemos que facer eleccións este ano e eleccións o ano que ven para que haya prioridade. E que se apuren. O polígono de Peces, o polígono de Tamagos é totalmente compatible co polígono de Pazos. Pero o polígono industrial que hoxe temos cual é? O de Pazos. O que pode traer a industria para aquí hoxe, cual é? O de Pazos. Non hai outro. O outro será en 5 anos vistas ou en 7 anos vistas. Pero o presente xa, porque hai empresas que queren meterse, queren estar en Berín, non teñen suelo industrial. Eso sí é triste. E os nosos veciños teñen que traballar fora. Os vosos fillos teñen que traballar fora. E iso non está ben.
Outra das prioridades que tamén temos é a recuperación do río.